Hola a todos, grazas pola espera. Agora sí, despois de 15 minutos exactos, vamos a pasar ao seguinte taller de Xaime Rodríguez do Café Bar Cubos. Me gustaría recordar que é un placer poder contar con xente de tanto nivel e somos uns privilexiados por poder degustar este cóctel que ganou o premio Revelación, quero recordar, en Madrid Fusión, que é o evento máis importante que hai de gastronomía a nivel España. Así que un forte aplauso, por favor. Gracias. Bueno, un placer estar de novo aquí no pobo, no meu pobo. É un orgullo poder demostrar, facer este tipo de cousas. Creo que é moi beneficioso para un pobo. E despois de ver os profesionais que temos aquí nesta terra, creo que é un escaparate moi bo para facer e seguir facendo. Non me vou enrollar moito máis, que supoño que teredes algo de fame e sede. E o cóctel que quería facer hoxe aquí, pois era un cóctel, non era un cóctel, era unha experiencia. Un cóctel pode facer casi todo o mundo, pero unha experiencia xa é máis difícil. Xa necesitas máis conocimientos, un pouquiño contar unha historia, un ritual, que era o que quería facer eu aquí, como fixen en Madrid Fusión. Sempre estamos buscando ingredientes de fora, cando aquí temos verdadeiros ingredientes gourmets. Sin máis, vou vos ir explicando a elaboración do cóctel, e despois poñome a elaborar xa. Este cóctel leva un destilado Chivas 18 anos, é un whisky que me encanta, do Gama Premium, é o máis vendido en Europa. É un whisky que se me adapta moi ben a este desarrollo que quería facer, e para iso buscaba unha conexión de Escocia, como é o título do cóctel, Escocia-Galicia. Para esta elaboración, entonces, recordando un pouco os tempos da infancia, as aboas, as lareiras, cando se afumaba a carne, xa que estamos nun evento de gastronomía, tamén quería xuntar un pouco técnicas de cociña levadas á coctelería. E para iso, na miña infancia, quedoume grabado un dos aromas que era cando as aboas afumaban a carne nas lareiras. Entonces quixen transmitir eses aromas a un combinado como este. Para iso conseguín un cardamomo negro, que é este botánico que vos lo deixarei pasar por aí para que o podades oler, e creo que vos vai transportar a esas lareiras. Podedlo pasar, oler. Un pouco xogar cos sentimientos, non? Este cóctel é whisky, prácticamente, é unha tintura do bitter do botánico. É unha tintura, que agora vos explicarei o que é, de flor de sauco. Xa que estábamos en temporada do sauco, pois decidín facer unha tintura. Como aquí podedes ver, este é un infusionador. Aquí metín unha tintura, consta de alcohol, de 96 grados de melaza, e o que fago é añadir o botánico correspondiente para extraer os aromas e conseguir así un elemento que vai facer diferente o meu cóctel. Para elo, a parte floral do cóctel será esta tintura de flor de sauco e, por outro lado, un dos ingredientes principais, a tintura do cardamomo negro que nos levará a esas cociñas. Vou tamén a infusionar o vaso. Todo whisky, o sabor predominante dun whisky, faise na barrica. O 60-70% do sabor é debido á madeira. E como non podía ser outra, pois escollín unha madeira de roble galego, de carballo. Vou a queimar o roble, como podedes ver, se non me falla. E o que vou conseguir é un fume que despois me vai quedar dentro do vaso e me vai axudar a combinación desos botánicos, como vos decía antes. Esta madeira é moi rica en taninos. Os maestros destiladores sempre buscan madeiras ricas en taninos. Apórtalles astringencia, notas florales. E o que fago ao queimala é queimar os taninos tamén. Escollín esta madeira porque o fume desta madeira era o ideal para o meu cóctel. Non é coller unha madeira, queimo e tal, non. Era buscar un pouco as cualidades do whisky e que non perdera a esencia. Como podedes ver, deixámolos aí infusionar, que foi o que fixeron eles aquí previamente.
E, a continuación, quería ir un pouco máis alá. Para iso, iba a facer unha esfera de hielo. Para servir un bo whisky, agora que están de moda, pois o que facemos é, desde un bloque de hielo, vamos a facer unha esfera perfecta, con a axuda dun ice ball. Eu xa as teño preparadas aquí, e esas esferas que xa están nos vasos, o que fixen foi un fume de citronela, con virutas da madeira de roble, de castaño, perdón. Quería que foran todos os elementos acordes ao combinado, a crear esa experiencia, non? Por que unha esfera e non un bloque de xeo? Pois moi sencillo. Nunha esfera de hielo non se nos agua o whisky e o que conseguimos é enfrialo sin agualo. Daí que agora estean de moda utilizar esferas, porque ao final na cotelería o xeo xoga un papel moi importante. Retiramos e podedes ver como se fai unha esfera. Este era un pouco o que explicaba no Cubos pois cando servía un bo whisky. Por que unha esfera e non un bloque, non? Ao non ter ariscas non se disolve e non temos auga que nos vai a interrompir o combinado. E aquí teríamos a experiencia do fume, unha esfera que previamente infusionei con citronela, que aquí a podredes ver, vou na pasar para que a podades oler. A citronela é un botánico moi cítrico, sobre todo nos gin tonics utilizámolo para non romper a burbuja, non crea acidez, non rompe a burbuja e mantense máis refrescante o combinado. Aí está con un extracto de citronela, é moi potente. Entonces, para que vexades na demostración, vou a fumar un pouquiño a esfera aquí, coa axuda dun afumador. Si non me falla, cousas do directo. E o que fago é a fumar un pouquiño a esfera e o vaso. Eu, cando son así cócteles que hai que desarrollar moitos, pois o que fago é nunha bolsa de xeo meto o aladín e infusiono na bolsa os xeos e un servicio moito máis rápido así. A ver se non veñen os bomberos. Hoxe deixei afumado todo o local con citronela. Vale, pois isto sería unha das partes do noso combinado. Que tal, como vas? Javier? Estabas moi serio, entonces. Bueno, pois xa vedes que os xeos quedan totalmente infusionados co fume de citronela e é unha maneira de facer un servicio rápido ao cliente, non? Isto retiramos. Vale, pois xa temos o vaso infusionado co castaño, co carballo, ou a esfera de hielo, e agora simplemente vamos a utilizar un deses whiskies que non pasa desapercibidos. Vamos a facer unha pequena degustación e podredes ver. Chivas de Azoito é un whisky que se caracteriza por notas de brezo, arce, floral, notas de chocolate amargo, mantequilla derretida. Entonces, escollín este whisky porque non ten notas de fume. Non é un whisky afumado, non ten turba, é moi sutil. Entonces, buscaba aportarlle esa personalidade a este whisky. Unha personalidade, pois, galega. Temos o combinado feito, un combinado sencillo, aparentemente. E agora o que iba a facer, pois é, ca tintura do cardamomo negro, pulverizar encima e que o primeiro olor que podades percibir que sea o cardamomo. E no vaso vou aportar as notas florales. Como dixemos, é unha experiencia. E así podedes comprobar nas maus as notas florales cando collades o vaso e por dentro poderedes percibir o cardamomo negro. Vamos...
Podémoslos perfumar. Cardamomo negro e sal, vale. Entonces, dai que escollera este Chivas 18. Ten unhas notas moi melosas que co fume que lle aporto, pois consigo unha experiencia sensorial diferente. Vamos a retirar a auga. Este whisky faise en Speyside, na destilería de Strathraisla. É unha das zonas onde máis destilerías hai de whisky en Escocia. Aportan notas frutales, notas de vainilla, sobre todo esta zona. Non é como nas islas, que son whiskys con moita personalidade, moita turba, totalmente diferente. Bueno, e para rematar, isto que vedes aquí, vou vos explicar no combinado. Fixen, como era un combinado diferente con un whisky premium, non quería endulzalo con siropes de calquer maneira, un puré, non, quería que a xente degustara unha experiencia. E para acabar, pois xa que estábamos nun evento de cociña tamén, pois deuseme por facer unha técnica dun aire de lima. Un aire de lima con unha parte dulce. Entonces, a parte cítrica e dulce do cóctel vai ser un aire. Non me vai a molestar no cóctel en sí e podedes vivir esas experiencias. Este aire está feito con un sirope de caña de azúcar que previamente tuven que elaborar. Non puden elaborarlo hoxe aquí en directo porque necesitaba 2 horas de frío. Aquí podedes ver que para realizar unha coctelería, a coctelería ten un proceso, un traballo que moitas veces non se ve e que é moi necesario. Entón, este aire aporteille o sirope de caña de azúcar con zumo de limón. E para facer este aire, pois utilicei lecetina de soja, albúmina e sucro. Se alguén quere a receta, non teño inconveniente ningún en darlla sin problema ningún. O que pasa é iso, tuven que elaboralo previamente porque tuven que cocer todos estes ingredientes, deixalos enfriar na nevera un día. E despois, previamente, o que fago aquí para conseguir o aire deste líquido é meterlle aire. Simplemente, ás veces, sempre buscamos utensilios algo raros, pois este é un pouco dun acuario, tamén vale para realizar o aire e facelo máis rápido. Entonces vamos a conseguir, que o vades a probar, un aire cítrico e dulce no combinado, que o colocaremos así. E sería un pouco traballar con unha experiencia e un cóctel diferente que pudéramos presentar ao cliente. É tan sinxelo como isto que vedes aquí. Non sei se alguén ten algunha pregunta, se quere preguntar algo, algunha curiosidade. Non, quedou todo ben explicado. Sí, hai fame. Sí. Bueno, pois eu isto sería o meu combinado. Algo sencillo e divertido para xogar. Isto decoraríamolo ahora cunhas virutas de lima que faremos ou cunhas virutas de naranxa deshidratada. E vamos, aquí vou utilizar lima. E así vamos a presentar. Bueno, vamos a ver que tal. Vamos a retirar as servilletas polo fume do vaso para que perdurara un pouquiño o fume. E agora o que vou facer é añadir o aire. A verdade é que a cuchara dos helados hai que lle dar máis uso. Sempre hai que buscar fórmulas rápidas.
Vale. Ningunha pregunta, entón? Ningunha curiosidade? Alguén sabría dicirme que é o whisky? Un destilado, oigo por aquí. Moi ben, Sisto. Un destilado que se fai de cereales, entre elas a cebada malteada, é a máis común en Escocia. Hai diferentes tipos de whisky en Escocia. Dentro da zona de Escocia podemos atopar 4 diferentes whiskies, como son o malta, o grano, o malta mezclado e o grano mezclado, por así decir. Esa sería unha das 4 grandes diferencias entre os whiskies de Escocia. Vale, isto está. Vamos a levar o aire para aquí. Que tal o cardamomo negro? Pasástelo por aí? Notastes ese... Levouvos a esas cociñas cando se afuma a carne? Bueno. A ver si conseguimos que suba máis o aire. Sí? Sí, vale. Dependendo, antes afumei pois con unha madeira infusionada en citronela. Depende do tipo da madeira, o olor cambia totalmente. Eu probei diferentes tipos de madeira e a que máis me gustou ao final foi a de carballo. Vale. Ese está. Así. Ese por aí. Que tal o combinado por aí, os que o probastes? Sí? O whisky é unha das tendencias agora, entonces tamén quería facer un pouquiño algo con whisky. O whisky é como os besos, como dicen, sempre se prefieren dobles. Sí. Hola. Hola aquí, Jaime. Eu teño unha pregunta. Ai, como non? Xa me tardabas. Por que se bebe en vaso de cristal e non vale de plástico? En vaso de cristal, porque un combinado desta categoría, digamos, eu non quería estropealo polo envase. Entonces decidín, falei con Chivas e proporcionáronme un pouquiño todos os vasos que puderon, millor un vaso de cristal, xa que é un bo whisky, é un bo combinado, creo, que é millor cunha boa presentación aquí. Pouco, pero de calidad. Vale, moitas Como en gracias. Lalín. Ahora curiosidade. A verdade é que en Lalín temos a sorte de que hai cada vez máis bos profesionales, máis grandes.
É un orgullo o que decía Currás onte, salir por aí e decir, mira, eu son de Lalín. Pasábame hasta fai pouco cando iba aos campeonatos e decíanche o primeiro, bueno, de onde eres? De Lalín. Bueno, de Lalín, sí. En Lalín a verdade é que están empezando a salir grandes profesionais que non lle envidian a nada do que podemos atopar fora por aí. Grandes cociñeiros, grandes baristas, grandes coteleros, como foi Luaces, que ven de ganar ahora un concurso nacional en cotelería tiki. Non sei se sabedes o que é a cotelería tiki. Non, e querédelo saber. Igual vos lo conta Luaces, entón. Cócteles que, bueno, da Polinesia, que, bueno, era o produto que tiñan, entón levan ron, e despois agregabanlle, pois, tamén os produtos que tiñan, entón son cócteles que levan ron como base alcohólica e moitas frutas, moitos sabores frutales, frutas exóticas, e suelen ser eso, cócteles super refrescantes e con produtos... Isto non estaba preparado, eh? No. É como un entrenamiento pos campeonatos. E con produtos, pois, por exemplo, tamén especiados, como pode ser o clavo, a canela, cítricos, a lima e... Sí, cócteles moi potentes, moi alcohólicos, notas frutales, sobre todo, decoracións, pois os vasos eran en forma de tiki, en forma de monumentos, frutas, piñas, un pouquiño xogar ca presentación a este tipo de cotelería, que empeza tamén a estar de moda. Empeza a haber locales que se dedican solo exclusivamente a cotelería tiki. Vale, este teño, estes dous. Sí. Ese está. Sí. A verdade é que é un placer traballar así con estes axudantes. Si lle podedes dar un forte aplauso, que ben o merecen. Xa casi parezco Pepe Solla. Eu falando e outros traballando. Bueno, a ver se fai un pouquiño máis de aire. Sigo. Vamos a rallar unha lima. Jaime, Sí? para a xente que non toma alcohol, hai boas opcións para facer un cóctel sin alcohol? Claro que sí. A cotelería sin alcohol é outra das modas que está empezando a ver. Con eso de que a xente agora busca coidarse máis, pois sí, está habendo unha gran demanda por ese tipo de clientes. Eu, por exemplo, no meu local, pois, a cotelería sin alcohol é unha das cotelerías que máis me gusta facer. Traballei para unha casa onde o que facíamos era todo cotelería sin alcohol. Desde podemos presentar un gin tonic sin alcohol, a unha caipiriña, a un daiquiri, e son conceptos que están moi ben para a xente o típico. Conduce, non pode beber, pois é unha alternativa moi boa e hoxe hai unha amplia variedade de sabores, frutas, de todas as clases, batidos que se poden utilizar, sí. Gracias. Non hai de que, un placer. Algúnha preguntiña máis? Cada vez nas cotelerías si se pon máis as cartas con cócteles sin alcohol. Vese, cando antiguamente só podías atopar un San Francisco,
que sigue sendo un dos cócteles máis vendidos, e agora xa podes ver gin tonics, daiquiris, cotelería de autor, mezclada, unha cotelería que cada vez está crecendo máis. Vale. Perfecto. Sí. Vale. Algúnha pregunta máis? Que tal o combinado? Ben, sí. Abre o apetito, buscaba tamén un cóctel que non saciara, nada dulce, nada máis facendo este día de calor e tal, cóctel que se permitira tomar como un aperitivo casi, no lugar dun vermú, hasta podrías unha degustación pequena, ben servido. Bueno, eu voulles dar un combinado aquí aos señores que creo que ben o merecen, que estuveron traballando durante 2 días e que brinden con todos vós. A organización tamén, darlle as gracias ao Concello por este tipo de iniciativas de novo, premialos para que sigan facendo este tipo de eventos, creo que son moi beneficiosos. Un pobo cunha boa hostelería é un pobo rico, todo ocio bo sempre vai facer crecer a un pobo. Creo que cando se fala da hostelería ás veces está moi maltratada. É unha hostelería boa, coidada e tal, e creo que é a base da riqueza dun pobo. Entonces, a ver se a seguimos así coidando. Están todos. Sí? Vale. Vale. Perfecto. Probaches. Probache, non? No? Bueno, é que non teño máis vasos para elaborar máis. Trouxen 125, é un combinado desta categoría. Bueno, teño aquí 2 máis que podemos utilizar. Vale, o vaso xa está preparado, a esfera tamén. Whisky. Vamos a botar o aire. Sí. Vamos a perfumar o vaso. Non hai de que. Alguén máis que quedara sin probalo, combinado. Así comparades. Bueno, decir que a tarde estará Patricia tamén, aí con rapaces, facendo o seu taller.
Seguramente o pasen xeñal. E tamén teremos un concerto. Bueno, pola miña parte, pois nada máis. Se non hai ningunha pregunta, vou empezar a recoller. Gracias a todos por vir.